Un itinerario enlaza o Camiño Norte de Santiago coas 3 fontes de augas medicinais do concello de Guitiriz. É a Ruta da Auga. Un percorrido dunha vintena de kilómetros entre arboredo e vexetación autóctona co son do caudal do río Parga e os seus afluentes de acompañamento. A Ruta da Auga divídese en 3 tramos, marcados polos puntos clave do percorrido: o Camiño a Compostela, o seu paso por San Alberte, en San Breixo, co conxunto histórico etnográfico que conforman a súa capela gótica, o cruceiro e a lendaria Fonte da Fala. O Camiño Norte pasa por enriba da ponte medieval que cruza o río Parga, construída no século XIV. Un percorrido suave, sen apenas desniveis, lévanos ata unha carballeira na que atopamos a fonte de Valdovín, en Parga. Dende aquí, este sendeiro verde continúa por Pontellas e varios muíños cara ao balneario de Guitiriz. No corazón do complexo termal de Lagostelle atopamos a fonte de San Xoán, da que manan as augas andábeis que lle deron sona ao histórico balneario de Guitiriz. Entre piñeiros e carballos, no interior do edificio do antigo balneario de Pardiñas, consérvase a coñecida como Fonte de Santo Domingo. A da Auga é unha das variadas rutas que permiten gozar da práctica do sendeirismo na Terra Cha.